Este martes, ás 10:30 da mañá, daba comezo a convocatoria de emprego do Concello de Cambados, pola que case 50 persoas se debatían dúas prazas nos servizos sociais por interinidade. 49 persoas candidatas para optar estas prazas de traballador ou traballadora social que cubrirán postos entre supostos en casos de baixa, en caso de que precisemos para atender programas temporais concretos ou en caso de que exista acumulación de tarefas. O exame contou con 50 preguntas tipo test, ademais dunha proba de galego para todos aqueles que non acreditasen estar en posesión do CELGA 4. Finalmente, despois dun longo proceso para convocar un exame deste tipo, este martes foi o día. Ningún tipo de isadez, aquí hubo compromiso de principio con servicios sociais e levámoslo demostrando toda a legislatura. Que coincida que as tres traballadoras fixas estén debaixo ao mesmo tempo, pois, evidentemente, eso non é un normal. É unha situación, pois, completamente insólita, non? E que é moi estrano, moi raro que eso se chegue a producir. Prodúcese xusto a volta das vacacións do Nadal, bueno, pois non pasa nada, como nos iniciamos este proceso, pois é verdad que este mes de xaneiro atravesamos por problemas, pero bueno, isto vaise subsanar e en breve, en cuestións de semanas, pois xa volveremos á situación normal que tiña servizos antes e que estivo funcionando perfectamente e dunha maneira excelente ao longo de toda a legislatura. Os servizos sociais do Concello atenderon nos últimos 2 anos máis de 1.100 expedientes, sendo a maioría de tramitación de axudas.